A reforma e ampliación do Centro de Saúde de Illa de Arousa xa está en marcha. As obras recibiron esta mañá a visita do Conselleiro de Sanidade. Jesús Vázquez Almuíña defendeu a decisión final da Xunta de ampliar o ambulatorio en lugar de construir un novo. Que a xente da illa decía sempre que o mellor sitio para facer un centro de saúde era este, que é unha referencia xa para todos os habitantes da illa e, polo tanto, este feito e a posibilidade de incrementar espacios e, sobre todo, reorganizar, porque tiña problema de accesibilidade, tiña problema de espacios de consulta limitados, tiña problemas tamén de salas de consulta pois demasiado pechadas. O proxecto conta cun orzamento de 342.000 euros e foi posible grazas a 2 convenios co Concello e co Instituto Social da Mariña, que cedeu unha parte das instalacións da Casa do Mar. O centro ampliarase en máis de 500 metros cadrados e estará rematado en outubro. A verdad que o proxecto que se encargou é un proxecto que creo que está sacando todos os beneficios que pode ter este edificio, un edificio noble, como decía, ben situado, e a partir de outubro xa nos confirman que a data que pode estar todo finalizado e que todos os cidadáns de a illa podan utilizalo. Dende o Concello, o alcalde agradeceu ao conselleiro o seguimento que está a realizar das obras. Tamén explicou que os terreos da Franqueira que se han destinar a acoller o novo centro de saúde xa volven ser de titularidade municipal. En principio queda con uso sociosanitario tamén. Unha vez revertida a parcela, pois a nós nos gustaría que mantivese ese uso a salvo de que nun futuro se lle poida dar outro. Vázquez Almuíña defendeu a aposta da Xunta pola atención primaria. Explicou que nos vindeiros anos ampliaránse e construiránse 20 centros de saúde, cun orzamento de máis de 50 millóns de euros.